Benvidas e benvidos á 10ª xornada da Copa Galicia de Ciclocross. Estamos na Cañiza, no circuito do Camping Carballo do Marco, para gozar do acontecido 27 de novembro nunha estrea. Por primeira vez, a Vila do Xamón foi o escenario dunha proba do calendario autonómico. A grupeta Pan de Zarco encargouse de organizar o primeiro trofeo Ciclocross Concello da Cañiza. Foi un trazado con importantes desniveis, inauguraron os cadetes. Fíxense como se retorcían os corredores nunha das subidas. Non había lama, pero sí dureza, e o líder Tomás Pombo rachou a carreira na primeira volta. Mauro Vega transitaba segundo e a continuación un trío encabezado por Martín Díaz. Na comarca pontevedresa do Paradanta retomaba a Copa Galicia Tomás Pombo, que se perdera a última xornada para participar na Copa de España de Alcobendas, onde logrou o terceiro posto. Martín Díaz e o Xío Atrio chegaran á roda de Mauro Vega e o do Caimanes Betanzos descolgou os seus dous acompañantes para converterse na principal ameaza do líder. Unha vantaxe de 20 segundos presentouse no treito final Pombo, e o do Cambre Caeiro conseguía o seu sexto triunfo nesta edición da Copa. Díaz fixo segundo e Atrio terceiro. Con esta saída das cadetes poñíase en marcha unha das carreiras máis emocionantes da xornada. Ataque inicial de Aró Otero e respondía líder María Filgueiras. As dúas primeiras clasificadas na xeral iniciaban un man a man no que a betanceira do Río Miera asumiu o mando e a corredora do Avanza Porriño soldouse a súa roda. Todos os seus duelos desta temporada, agás nun, impuxérase María Filgueiras. Fin de semana anterior compartiron selección na Copa de España, onde Galicia ofreceu un recital copando podio. Segunda en Alcobendas foi Lorena Patiño do Compostelano, que na Cañiza seguiu dende lonxe a pugna pola vitoria na que Filgueiras cedeu cando Otero cambiou o ritmo na última volta. Triunfo da cadete do Avanza Porriño, segunda vez esta campaña que bate a líder da Copa. Os primeiros metros no circuito da Cañiza eran en costa. Na carreira raíña masculina, na elite sub-23, o líder absoluto Miguel Rodríguez tensou a corda en do arranque. Sufrían para non descolgarse Anxo Carril e Samuel González, e antes de completar a primeira volta, o ponteareando Supermercados Freud xa puxo terra de por medio. O trío que perseguía formaban o González, Carril e o líder elite Rubén de Año. Imparable Rodríguez, co mallota xeral sub-23, cruzábase co grupo no que se pugnaba polo segundo posto, porque o primeiro, salvo sorpresa, xa tiña dono. Rodríguez, no ano do seu debut como sub-23, leva exhibíndose no calendario galego dende a primeira xornada, e canto máis duro ese circuito, con máis marxe vence o de Ponteareas. Por detrás, empezaba a ir co gancho o sub-23 Carril do Coruxo, intentando non quedarse dos elites de Año, do Ourense Termal e González, do máis que bicis. Recital de forza e de técnica de Miguel Rodríguez, que contaba con máis dun minuto de marxe. Os líderes facían valer os seus maillots porque Rubén de Año conseguía soltar a Samuel González e a Anxo Carril. Mentres tanto, Rodríguez o seu, dobrando ciclistas e descontando metros para obter o seu oitavo triunfo absoluto na Copa 2021. Subía as escaleiras de Año, dando un paso de xigante para adxudicarse a xeral elite do certame autonómico. 8 voltas deron os elites sub-23 e tras 58 minutos e 11 segundos de monólogo, Miguel Rodríguez erguía os brazos. Segundo posto para Rubén de Año, primeiro entre os elites categoría na que Samuel González foi segundo e Saúl López terceiro. No sub-23, Anxo Carril e Fabián Rodríguez escoltaron a Miguel Rodríguez. Explosiva a posta en escena dos juniors, non estaba o líder Ricardo Buba e Iván Fernández, gañador a xornada anterior en Sanxenxo, non quiso agardar para Viroco. Reaccionaban André Martínez, Xano Gil e Martín Sestelo, conseguindo neutralizar a primeira ofensiva do corredor do Vigo Rías Baixas. A Fernández non lle convencía de ir xunto a dous ciclistas do Avanza Porriño e volveu a carga. Toma e daca constante co dúo do Avanza recuperando mando grazas ao erro do corredor do conxunto Fluor. A inferioridade numérica non penalizou Iván Fernández, quedouse man a man con André Martínez e a continuación volveu no probar en solitario. Nesta ocasión o seu ataque resultou definitivo e o ciclista de Tui meteu a directa. A batalla por ser terceiro, Xano Gil alcanzaba a Martín Sestelo. Ao redor de 25 segundos, a vantaxe de Iván Fernández sobre André Martínez, que vía dende a distancia ao do Vigo Rías Baixas. E a tan forte Iván Fernández que non se detivo a cruzar a liña de meta, pensando que aínda lle quedaba unha volta máis. Segunda vitoria consecutiva do corredor tudense. En marcha a proba estrela do programa feminino, carreira elite sub-23 e junior.
Carla Fernández, coa camisola de líder sub-23, destacábase na primeira volta e a escasos segundos rodaban a líder junior Laura Mira e a corredora elite Irene Trabazo. Escaleiras para Carla Fernández, tot infarto BTC, a piques de ser neutralizada. Mira chegaría a súa altura e adiantaba neste novo paso polas escaleiras. Trabazo mantiña esa expectativa. En esta subida quedábase cravada Mira. Tiña que baixarse e empurrar. Junior do Supermercado Freud volvería a conectar con Carla Fernández, pero non con Irene Trabazo. O que si a caer era un competidor masculino. A actual campeón galega elite, Irene Trabazo, atacaba con forza os principais desniveis do circuito. Boas pernas da marinense do XSM, que empezou a temporada máis tarde que as súas rivais por mor dunha lesión. Mira tamén transmitía boas sensacións nas subidas. Marchaba segundo a Junior Porriñesa e terceira Carla Fernández, con máis atrancos nas ramplas. En sentidos opostos, Mira e Trabazo, coa de Marín, alcanzando medio minuto de diferenza. Non dixera a súa última palabra Carla Fernández e a sub-23 viguesa recuperábase para superar a Mira. Chegou a situarse a menos de 20 segundos, pero Irene Trabazo impúxose cun tempo de 45:10. Carla Fernández entraba por diante de Laura Mira. Trabazo, no máis alto do podio elite, categoría na que María Jesús Barros continúa líder, primeira sub-23, Carla Fernández. Nesta primeira edición do trofeo Ciclocross Concello da Cañiza comparecían os Máster 30. Problemas mecánicos para Roberto Rodríguez, gañador da última xornada, mentres que era o líder Jonathan Sousa o que encabezaba a proba. O representante do in situ seguíano Ángel Vilanova do Compostelano, Miguel Porto do Ponteareas e Roberto Rodríguez viña remontando tras o seu contratempo. Sorteaba esa zona enlamada Jonathan Sousa e desbocado aparecía Roberto Rodríguez, ritmo superior ao bicicletas Chinquena. Na súa progresión adiantou o líder, confirmando que nestes momentos é o corredor máis en forma da categoría. Sousa xa estaba máis pendente de que non atrapara Porto. O do Ponteareas si a máis e non só superou o portador da camisola da Copa, senón que obrigou a Roberto Rodríguez a dalo todo ata o final. Por 4 segundos sobre Porto, venceu o representante do Bicicletas Chinquena, logrando o seu segundo triunfo consecutivo. Por menos beizos quedouse Porto, completou o podio o líder Sousa. Nun inicio como este que pica para arriba, as cartas póñense sobre a mesa de contado. Nos Máster 50-60, Óscar González Bastos xogou a gañar dende as primeiras pedaladas. Saída que resultou demasiado fulgurante para Juan José Saborido e o líder Antonio Sousa. Nos xiros, o do máis que bicis, podía comprobar a renda sobre o dúo do que tiraba o do Speedcross. Con moita cadencia Óscar González, para non ter que botar pé a terra. Nos tempos do ciclista da formación viguesa empezaba a moverse o portugués Sousa, que dende a zona alta observaba o corredor co que se está xogando a será el Máster 50. Nas súas dúas últimas aparicións na Copa, González subira ao máis alto do caixón. Sousa recortou tempo e meteulle incerteza ao desenlace. A diferenza chegou a baixar dos 10 segundos, remonta non culminada, e Óscar González Bastos triunfou na Cañiza, terceira vitoria, como indicaba cos dedos. Outro gañador nesta carreira foi Manuel González Ojea, do Viciocon, primeiro clasificado entre os Máster 60. Comezaban a comprobar a exixencia do percorrido as mulleres Máster. Rocío Blanco, a líder Máster 40, abría gas e non daba opción de réplica. Íase a corredora do conxunto a Forna do Porriño. A súa principal adversaria era a líder Máster 30, Eva Ortega, que case sempre vai de menos a máis. Nesta ocasión, a estrategia da ciclista do vicioso Rías Baixas non funcionou como noutras carreiras, porque Blanco mantívose firme á fronte da proba. Coroaba esta subida da Forna e Ortega non conseguía marcar un punto de inflexión. A distancia entre as dúas non deixaba de aumentar. A cita da Cañiza permitiulle a ambas apuntalar os liderados nos seus rankings. Victoria absoluta para Máster 40 Rocío Blanco, segunda gañadora Máster 30 Eva Ortega. O podio Máster 40 feminino, pasamos a carreira masculina dese grupo de idade. Esta categoría nunca defrauda, os guións cambian por completo dunha xornada a outra e na Cañiza non foi unha excepción. Andrés Calvete optou por defender a camisola de líder atacando en da primeira volta. Jacob Agra do Ponteareas intentaba atalo en corto e en terceira posición Moisés Levoso do Grupo Deportivo 10. Coa bicicleta a hombro temos a Calvete do Montexalo sen ninguén acompañando por detrás. Ata a roda de Levoso chegaban Uxío Canosa dos Esfolarrós e
José Rodríguez Tami. O líder quería gañar e facelo cun golpe de autoridade. A persecución lideraba Levoso, o gañador na anterior xornada. Sufría Tami do Norimberg, que parecía estar contra as cordas. Pero aquí vemos como o panorama cambiou por completo. Tami e Levoso colleron a Calvete e a victoria decidiuse o sprint, con Levoso sendo máis rápido dos tres. Os Master 40 puxeron un sensacional colofón a esta estrea do ciclocross na Cañiza. Moitas grazas pola súa atención e ata a vindeira xornada da Copa Galicia.